interceptou Robinson, non andiu atento Mar, que está enfrentado con Montero, aí o ven, que Tangana se acaba de organizar, que isto é algo realmente increíble, que nun partido amistoso sucedan cousas como estas, pero xa les dicíamos que están moi nerviosos os xogadores norteamericanos, posto que moitos deles non acudirán á Olimpiada de Seúl. Para eles iso é moi importante, estánse xogando aquí unha posible convocatoria ca súa selección. Aí teñen o xogador, vírono fugazmente a Mar, o xogador número 14 que xoga na Universidade de Michigan, e hai tempo morto. Era o máis lógico e máis normal. Aí está a repetición, vemos a Montero e o xogador norteamericano Dan Mar, como o xogador número 13 Murnich se encarou con Montero. Parece que os dous xogadores se van ter que ir ao vestuario. Vimos como Neiro alzaba os dous puños, técnica descalificante. E a ver que pasa. Montero efectivamente está no banco, mentre vemos unha vez máis a repetición desa acción entre Dan Mar e Montero, o puñetazo de Montero. Parece que a calma volveu aquí ao pabillón da Casilla, e aí teñen o xogador norteamericano, mentras na mesa Neiro está falando cos dous adestradores. Aí teñen o árbitro principal a Neiro con George Ravening. Díaz Miguel se ocupou a súa posición no banquiño. E é de guardar que nos 15 minutos 39 segundos que restan para a conclusión do partido se calmen as cousas e isto non acabe nunha auténtica tangana. Vai haber tiros libres. No, salto entre dous, no, dous tiros